Bos días a todos. Para Breogán é unha satisfacción sumarse á campaña non fronte á violencia de xénero, porque tamén reforza un pouco a nosa filosofía como clube. Entendemos que nós somos ademais unha plataforma idónea, non? Para espallar un mensaxe que para que chegue á sociedade. Entendemos que o Breogán é unha moi boa plataforma para poñer en valor ademais unha cousa tan importante como non a violencia de xénero. Por iso, da man da Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia, a Fundación de Deporte Galego e a Secretaría Xeral de Igualdade adicaremos o partido contra Marín Ence Peixe Galego a decir non fronte á violencia de xénero. Ademais, dende as nosas redes sociais espallaremos o mensaxe de non, así como accións de contido, de todas as accións que podamos de contido publicitario. Temos que dar as gracias á Secretaría Xeral por confiar no noso clube, para decilo así de alto. Sabede que sempre estaremos aquí para axudar en todas as campañas que nos necesitedes. Tamén unha satisfacción para Breogán ter aquí a Manolo Catramón, delegado de Deportes da Xunta, que vai tamén a estar mañá o sábado con nós, un partido tamén importante por decir non a violencia de xénero, por volver a encontrarnos ca nosa xente. Así que moitas gracias. Moitas gracias, Tito. Moi bons días a todos. Un saudiño a todos os asistentes á presentación deste partido pola igualdade que este sábado vai a enfrontar o Club Breogán, Club Baloncesto Breogán e o Marín, como ben dicía Tito. En especial, dar as gracias a todos eses xugadores, a todos os membros do corpo técnico, a todo ese público que seguro que vai ategar o Pazo dos Deportes para sábado, e, como non, a directiva do Breogán, unha directiva que, dende o momento en que se lle propuxo esta proposta deste Día pola Igualdade, este partido pola Igualdade, sempre dixo para adiante que querían estar aí, como non podía ser doutro xeito. Nun partido no cual, vais a intentar dar visibilidade, vais a intentar loitar na medida do posible por esta lacra social, porque é unha verdadeira lacra social, por esta violencia machista que temos hoy na sociedade, que é un grande problema. Dentro do Servicio Provincial de Deportes aquí de Lugo, da Secretaría Xeral para o Deporte, pois dicir que xa desde principios de ano levamos do orden xa van máis de 20 eventos nos cuales colaboramos e coorganizamos. Intentamos que eses eventos foran distribuídos polos distintos concellos da provincia e, sobre todo, tiñan que ter todos unha mesma idea, que era que un porcentaxe altísimo neses eventos fora, lógicamente, a participación das mulleres. Conseguiuse, fixemos desde algún torneo fútbol sala específico femenino, colaborouse en carreiras populares, algún evento de hípica, outros de hóquei en liña, outros de loita, incluso se fixo unha xornada de xogos populares. Fixáronse un sinfín de eventos, todos a prol desta campaña que, repito, desta grande lacra que temos hoxe en día. Ese foi un grupo de actuacións, por dicir de alguna forma, pero o que queríamos, lógicamente, é que o deporte de élite, no cual se reflexa unha sociedade, a sociedade do deporte aquí en Lugo, que estuvera presente. Falamos con Breogán, falouse con Lugo. Neste caso, este sábado vai a ser o derbi galego, que entendemos que é onde debía de ser, onde debíamos de ter este non. Para o vindeiro fin de semana vai a ser no Anxo Carro, no outro derbi galego entre o Club Deportivo Lugo, que tamén se brindaron para esta xornada, contra o Deportivo da Coruña. Por último, xa para cerrar, normalmente cando fago algún tipo de presentacións de eventos que son puntualmente un día, como é o caso, pois sempre digo, esperemos vernos para o ano para presentar unha nova edición. Eso hoxe, lógicamente, non o vou dicir. Ojalá nunca máis teñamos presentando unha xornada pola igualdade para ter que luchar por esta lacra. Que sexa todo un éxito e nada máis. Vémonos para o sábado todos no pabellón e todos que teñan moi claro que non é non.
No, decir que o horario do partido cambia ás 5 da tarde pola televisión, o que tamén favorece, non, a difusión da campaña. A Televisión de Galicia vai estar aquí, a Liga Televisión tamén vai a televisar o partido e, bueno, darlle máis visibilidade, canto máis mellor a campaña. Vale? Pues moitas gracias a vosotros. Moitas gracias.